Que pasa? Moléstalle, señorías do Partido Popular, que se defendan os dereitos dos traballadores e das traballadoras? En Madrid temos a Feijóo dicíndonos que se regularizan a inmigrantes que son violadores e aquí temos ao señor Rueda dicíndonos que os galegos e as galegas son vagos e maleantes porque exercen o dereito a coller unha baixa cando están enfermos. Este é o nivelón do Partido Popular. Menudo nivelón. Que curioso, a vostedes non lle mereceu ningunha reflexión a fraude das horas extras para os traballadores e as traballadoras, que lle rouban 160 millóns de euros cada ano. Tampouco, señor Rueda, lle mereceu ningunha reflexión que encabecemos o ranking de accidentes mortais no ámbito laboral. A súa única obsesión agora é as baixas. O que hai que facer non é machacar os dereitos dos traballadores e das traballadoras, senón protexelos. Por iso, propóñolle un plan de loita contra a fraude nas horas extras que lle está roubando 160 millóns de euros cada ano aos traballadores e as traballadoras. Que pasa? Moléstalle, señorías do Partido Popular, que se defendan os dereitos dos traballadores e das traballadoras? Poña en marcha un plan para mellorar as condicións laborais e de seguridade laboral no traballo. E, en terceiro lugar, vai reforzar a sanidade pública para garantir ese dereito ou vai seguir criminalizando a clase traballadora?